seguidoras todas, todos nuestros periplos medioambientales, como nos gusta decir siempre, incluso en este finais de 2019, donde vamos a percorrer a última, último percorrido, el 29 de diciembre de este año. Haremos a 21 etapas del Sendeiro das Greas, todo por la bisbarra de Tamán y también por las abas do Monte Gadiñeiro, un lugar esencial dentro da riqueza medioambiental do Concello de Vigo e alrededores. Un lugar único en cuanto a riqueza medioambiental, pero también a riqueza etnográfica e da relación do home no medio en estas terras. Agardamos por todos y todas vos para contemplar lugares tan significativos como este, o que é a Fervenza da Freixa ou Fervenza do Gadiñeiro. Xa sabedes, o próximo domingo, 29 de decembro, con nos, Casenda do Moucho, a 21 etapa do Sendeiro das Greas. Ata logo, e feliz ano! Amigas da Senda do Moucho. Estamos aquí nos Montes de Zamáns preparando a vindeira ruta da 21 etapa do Sendeiro das Greas. Acabamos de entrar nun piñeiral e a topar cun dos fungos que vos temos falado durante moitas das nosas saídas, que é parásito de un insecto. Falamos do Cordyceps militaris. Cordyceps militaris é un hongo aquí desbaixo dos piñeirais que parasita, como decía, un insecto, un lepidóptero. E cal pode ser ese lepidóptero? Pois mirade, o lepidóptero, en período de oruga, leva consigo as esporas do Cordyceps militaris. E cando este lepidóptero se enterra nas terras dos piñeirais, nos solos, no momento en que é crisálida, pois sae o fungo e a flora que é de cor laranxa. Védelo? Unha cor laranxa intenso, ás veces un pouco amarillento, non chega a colorearse tanto. E se estiramos, despois de desenterrar, atopamos a crisálida do devandito insecto este do que vos queremos falar. Vedes? Esta é a crisálida. E de que insecto estamos a falar? De que lepidóptero? Pois da procesionaria do piñeiro. Isto é un arma biolóxica, se o queremos dicir así, non me gusta utilizar a palabra arma, pero si un método biolóxico que equilibraría as forzas en canto aos excesos de nidos de procesionaria, aos excesos de población de procesionaria, gracias ao Cordyceps militaris. Últimamente non o vexo moito, e iso que estamos no monte Acotío, pero aquí está, acabamos de atopalo e queremos amosárvolo a todos vós. Cordyceps militaris e capullo de crisálida da procesionaria do piñeiro. E agora seguimos ca preparación. Vémonos o día 29 de decembro. Ata logo.
Bueno, queridos amigos y amigas, ha sentado mucho. Aquí imos finalizar esta preparación da 21 etapa do Sendeiro das Greas. Non sin antes decirvos e animarvos a que veñades connosco a percorrer, a facer esta pequena ruta onde xa atopamos algunhas greas de cabalos que son o motivo polo cal estamos aquí con estes obxectivos de educación ambiental para promover, denunciar a crise que está pasando os nosos garranos, o noso cabalo que leva aquí dende o Pleistoceno, o único cabalo salvase de Europa. E dende aquí, dende a Virxe das Neves, dende Erville, Mos, despedímonos xa, os agardamos con gran, gran ilusión. Fixádevos neste outeiro que marca xa o que é a gran depresión galega que xa chega ata Redondela, e que foi ruta prehistórica, despois calzada romana, e agora pertence o Camiño de Santiago. Como vedes, os contidos de educación patrimonial, xa sean etnográficas, históricas, medioambiental, son moi, moi relevantes en esta 21 etapa. Agardamos por todos e todas vos. Hasta logo.